Que bonito. Hola, moi boas. Estes aplausos para a cultura. Gracias. Moitas grazas, Como nos gusta esta sección que Sabes o fala... que me gustaría a min? Que? Que me contaras o do collar de sementes. Que pesada eres, que non cho penso contaros aquí. Iso é cultura tamén, en general, porque son historias de África. Bueno, veña, moi Sabes? ben. Bueno, pero África non é Galicia, así que, por lo tanto, íbamos falar de cousas que importan para a cultura galega. Sí, importa para iso moitísimo. está nesta Imos sección. falar do Lumi. Bueno, moi ben, pois íbamos falar do Lumi, que pareceme ben, vexo que preparaste a sección. Como que vexo que preparaste a sección? Imos falar do Lume, punto, dixécheme ti, imos falar do Lume. Por Lume. Dalle Lume. Pois veña, dalle Lume, aí está, moi ben. Imos falar do Lumi, e xa con o Lumi, que é tan característico na nosa cultura galega. É unha cousa que realmente, que faz? Vou poñer aquí, imos falar do Lume. Bueno, Ti pues, fala e eu escribo. bueno, moi ben, o Lumi. Aí está. O Lumi, pois realmente ten moita importancia na nosa cultura galega. Non é un feito que o temos presente en un montón de manifestacións Decíamos outros días, o Lumi, por exemplo, é echar o bo tempo e veña Lume. Lume, arde todo, arde moito monte, arde Galicia. O Lume é moi noso, moi de sempre. Non falaba dos incendios. O Lume, caña de ervas, por exemplo, tomas unha arde, parece que echar do peito. O Lume, despois, hai veces que parece que notas lume, chega unha edad que parece que notas lume, es que ves os chicos e entendes que che ferve, vamos a ver, claramente, Ben, non falaba deso, ni falaba dos incendios, pero bueno, así tal como enfocas ti, pois é verlle como a outra cara da moeda do Lumi, non? Que ten, pero eu falo do Lumi que o empregamos para as festas. Sí, en Galicia é festa. Temos un montón de festas que xiran en torno ao Lume. Sempre se di festa Lume! Exactamente, tamén, pero eu falo das festas como, por exemplo, pode ser o San Xoán. Lume! Como pode ser o San Xoán. O San Xoán xira en torno ao Lume. Lume, en torno ás cacharelas. As cacharelas, que son tan típicas na Coruña, as cacharelas, ao lume, as sardiñas, a beber, sabes que as cacharelas son para saltar realmente. Son para saltar e fanse moito na Coruña. Hai outras. Podes situalo aí na Coruña para ir facendo o mapa do lume en Galicia e situar na Coruña as cacharelas do San Xoán, que, bueno, que realmente están feitas para saltar, porque saltanse para que o saltador realmente purifique. Na Coruña capital ou provincia? Coruña capital, por favor, se faz favor. Sirven para purificar ao espírito do que faz mucha. Vou fazer a Torre de Hércules, vale? Mucha. Mucha. A Coruña. No, ese pouco lado que dá o mar. No, a Coruña está aquí exactamente por aquí. Este a Coruña é aquí. Este é o sitio da Coruña. Vale, ben, o saltador non purifica... Vale, pensei que estaba un mapa virado. Vale, sí, correcto. A Coruña, o San Xoán a Coruña é moi típico das cacharelas que fan para saltar. Para saltar, e fai falta beber, todo, porque se canto máis bebas, mellor saltas. Sí, o normal é beber moito para que te envalentones e para que te poñas. Eso é no salto eu. E pode haber un fonjeiro de 3 metros que te dixe, vou. E canto máis bebas, máis te enterras na lumeirada. É verdad. Outra festa. No, e aparte unha cousa, quero dicir unha cousa. Canto máis bebas, máis tardas en arder tamén, sabes? Porque o que ten o alcohol é que tarda máis en combustionar. Bueno, que tamén é outra. Outra festa que xira en torno ao lume é o Magosto. Magosto, que se celebra en Ourense, por exemplo. Por exemplo, en Ourense. Sitúanos aí Ourense no mapa do lume galego. Que cara, a xente xa sabe onde está Ourense, Ourense está en Ourense. Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra. Moi ben, pois entón... Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra. O Magosto é moi típico en toda Galicia. Hai 4 venas ves. Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo. Bien, pois foi. En Ourense é o Magosto. A cidade de Ourense enchese no Magosto de fume que... Ourense é ao lado de Lalín, máis ou menos, non? Pa baixo de Lalín. Un pouco pa baixo, pero pa dereita. Lalín é xusto medio de Galicia, que é aquí. Ourense será pito, gorgorito, ¿dónde vas? Ourense aquí, lumeiradas, ¿vale? No, pero Ourense... E castañas. Ourense sería por aquí, por aí, máis ou menos, vale? Ben, esa sería unha das festas típicas que hai, que é o Magosto de Ourense. Aí en baixo.
Sí. Outra festa E importante. Portugal, para onde? Outra festa importantísima que tamén xira en torno... Ourense é moi importante a festa da castaña. A castaña en Ourense é básica, sabes? Vale. Hai que o lume para cocer a castaña e despois xa o viño para cocer para a castaña de cocerse despois. Outra festa que tamén xira, por exemplo, en torno ao lume, pois é a festa das fachas en Taboada. Que pasa? Como é isto? As fachas? Sí, queima das fachas. Queimanas? Sí, claro. As fachas? Nunca escoitache desa festa, queima das fachas de Taboada? Pero queiman mulleres ali. Que dis? As fachas, que non digas tú como van queimar mulleres en Taboada. No, as fachas, que é moi parecida a festa do queimador fachos de Castro Caldelas, pero que non... Os fachos que son homes. Que non, que son unhas antorchas grandes de palla e queiman. Ai, eu me pensei que queimaban personas. Xa decía o que os de Lugo eran animales, pero tanto. En Taboada e máis en Castro Caldelas, que si queres podes situar Taboada e Castro Caldelas no noso mapa. Pero tampouco quero, non teño necesidade. Taboada e Castro Caldelas. Castro Caldelas. Castro Caldelas. Castro Caldelas, a ver. Castro Caldelas. Castro Caldelas, provincia de Ourense. Provincia de Ourense será aquí, se está Ourense aquí. Aí está. Castro Caldelas. Por aquí. Bueno, lo que está situada, que estaría aquí, Castro Caldelas e Taboada. Eu pensei que era máis grande Castro Caldelas, Bueno, pues Taboada, pues aí en donde se celebra realmente, xa estamos elaborando o noso calendario de o noso mapa, mapa do lume, e iso serían as festas, as festas que hai en torno ao lume. E a nivel cultural, que máis podemos ter? Temos moitísimas expresións, como por exemplo, botar lume. Dar lume. Dar lume, botar lume. Dar lume. ¡Lume! Lume, exactamente. Ou botar lume, que eso é cando estás enfadado. Botar lume, botar chispas, que É eso é. verdade, eu enfadome moito, boto moita chispa. Exactamente. Ou, por exemplo, cando queres botar un foguete e atopaste con un que é como no lume nas pallas. Non coiche a expresión lume nas pallas? No, pois a verdade é que nunca escoitei Pois o lume nas pallas. lume nas pallas non chega a ser foguete, é foguetillo. Porque é como e bom, xa está. Bueno, pues isto foi todo. Hasta semana que ven. Hasta semana que ven, chicos. Lume nas pallas.